Este proxecto arqueolóxico consiste fundamentalmente en expir un castro. Estamos nas Croas de Niñóns, que é un castro actualmente invisibilizado, está mesto de vegetación. Entón, esta primeira fase do proxecto vai consistir no desbroce, na roza, de toda a superficie que abranguen os tres recintos que por agora conforman o xacemento. Isto vai ser facer por medios manuais e por medios mecánicos. O objetivo fundamental, temos varios. O primeiro deles é diferenciar as estruturas contemporáneas das estruturas que probablemente sexan de idade do ferro. Por exemplo, toda esta zona está ocupada por chousas, por parcelas que obedecían o sistema agrario tradicional, e vese unha clara diferencia entre a cachotería dos valados antigos e o que son as estruturas monumentais das murallas do castro. Diferenciar tamén ou identificar o impacto crítico da cantería tradicional. Este foi un solar de canteiros nos anos 30, nos anos 40, nos anos 50, que deixou a súa pegada sobre todo nesta zona da Croa superior. Valorar realmente ese impacto crítico, non? E, en terceiro lugar, tamén identificar unha serie de estruturas arqueolóxicas que non semellan defensivas, senón que parecen habitacionais, e, de feito, temos referencias orais e tamén xa comezamos a ver, baixo a broza, pois algúns restos que poden corresponderse con casarellas circulares castrexas. Entón, un pouco, ao longo do mes de setembro, pois tentaremos definir ben a morfoloxía do castro e recoller tamén toda a tradición oral que nos permite identificar pois as distintas estruturas que aparecen aquí.